A veces, cuando entra un pajarito que no sabemos por dónde viene, de repente nos aparece trabajo. Se dice que ese pajarito trae la suerte y por lo visto sí. Que ahora no hay casi gente para hacer el trabajo y se nos acumula mucho trabajo. Porque no les debe de gustar, no deben de saber lo que es esto, o no lo sé. La colaboración entre las compañeras y poder hacer el trabajo los momentos que tú puedes. Si algún momento tienes que salir o te surge algo, siempre puedes hacerlo. Estaba Marina, estaba Carmiña, y básicamente fueron ellas las que me fueron enseñando un poquito cada una. Todos os meus ascendientes, todos eran mariñeiros, os meus bisavós, os meus avós, os dous, e o meu pai. E claro, eu xa nacín no medio das redes. A miña nai pois ataba redes. Nós tiñamos un barquiño pequeno, e entonces pois tiñamos, non sei, 9 ou 10 mulleres a traballar na casa. E eu sendo pequena, pois empezas enchendo as agullas. Con 7 ou 8 anos xa enchía agullas. E logo, claro, seguín estudiando hasta os 14, que se estudiaba daquela. E logo xa empecé a traballar, empecé a atar xa. Meus pais querían que estudiara, pero eu non, gustábame moito as atadeiras, cantaban, e pasaban moi ben, e eu non quería estudiar, quería traballar. Entonces xa empecé a traballar na casa dos meus pais, na chabola. E logo, bueno, xa cando me casei, logo xa atei pa outra xente, logo xa meu pai non tiña barco. E xa atei pa outra xente, e logo xa empecé pois, a entrallar redes pa un efecto naval e pa xente que traían así redes pa armar. Bueno, eu recordo como eran os sueldos porque na chabola era eu a que faía as contas das mulleres. E a mí non me pagaban porque eu era da casa, entonces eu non cobraba. Pero acórdome a cobrar en ahora 7 pesetas, a 10. Acórdome a faer eu as obras, sabes? Tantas horas por 7 pesetas, tanto. E eu cobrar o sueldo cobrei despois de casada xa. Porque caseime aos 21 anos e hasta aí eu nunca cobrara un sueldo. Logo sí, logo xa fun traballar pa outra xente e xa empecé a cobrar. Pero bueno, non deixaban de ser sueldos moi miserables, eh? Porque empezamos ahora un pouquiño a mellorar as condicións. A ver, yo desde muy pequeña, yo recuerdo siempre estar en medio de las redes. Con a lo mejor 4 o 5 años llenábamos agujas y después ya empezabas que tu madre te decía: "A ver, venga a hacer aquí esto", ya te enseñaban a hacer el nudito, o cu de pote, o nudo cu de pote. Y entonces ya te ponían a hacer una mallita, un tal. Yo con 12 años ya fui a ganar el jornal para afuera. Aparte de trabajar en casa, a los 12 yo ya fui a trabajar a ganar el jornal para una chabola. A mí el primer sueldo que me pagaron fueron 15 pesetas la hora, que en aquella no estaba mal, porque yo era una cría y a mí ya en la primer sueldo me pagaron como una mujer, porque ya sabía muy bien trabajar. Desde siempre se me daba bien y entonces como una mujer me pagaron, que fue un orgullo. Primer sobre, llegas a casa, ah, que pagáronte como unha muller, porque le pagaban a las niñas le pagaban la mitad, o menos, según como fueras, ¿eh? Si eras aprendiz a veces no te pagaban nada, luego si ya sabías un poco la mitad, pero a mí ya el jornal entero. Entonces llegar a casa con aquel dinero, dices: "Ay, Dios", ya te sentías una mujer y eras una cría. Eu salín aos 11 anos e medio do colegio, pero xa sabía atar, entón practiquei un pouquiño na casa pa ir ganar o xornal, e logo eu creo que botaría uns cuantos meses máis, bueno, que foran os 12, eu aos 12 xa ganaba diñeiro. Ah, pas nais todo, todo, todo. Logo as nais comprábanos a cama, a habitación, o equipo, chamábanlle o equipo de casar, pagábanos as boda, e iso. Nós sempre ganamos pa casa. A ver, cuando traballábamos nas chabolas eran trasmallos e tamén mollos, o sea, os mollos son as volantas. Unha época que os barcos da Guardia andaban os mollos. E atábase, todo era de fío, todo se ataba. Logo cambiaron, que foi cando foron pa Marruecos, a langosta, eran trasmallos. E atábanse trasmallos. E logo, cando se deixou Marruecos, pois nas casas entrallábanse trasmallos novos, pero xa eran pa fora. Pero claro, ahora xa todo é de tanza, non é de fío. Ahora só é armar. Daquela era atalos, sabes? Traían a rede completa e había que atala. Cuando ya cerraron el caladero de Marruecos, la gente dejó de trabajar en las redes y se hizo cargo de todo lo que era las redes un efecto naval. Era el que traía las redes y repartía a toda aquella que quería trabajar. ¿Qué defecto tenía esa señora? Que pagaba muy poco, trabajaban muchas horas y pagaba muy poco. Entonces ya aquí la gente eso, no quiso trabajar a precios precarios. Y entonces, claro, ¿qué nos quedó? Trabajar, luchar e ir a donde tuvimos que ir para conseguir que el trabajo fuera nuestro, que fuera digno y que fuera un trabajo legalizado. A ver, nosotros primero, en el 2004, se hizo una comisión gestora para poder tramitar esto, vinieron de la Xunta un abogado y todo, que nos llevó todo, la verdad que nos... porque nosotros salimos de la escuela muy jovencitas, no tenemos estudio ni capacidades. Entonces vinieron a darnos esa oportunidad, ellos nos prepararon todo con esa comisión gestora y luego a partir ya de enero del 2005 ya nos dimos de alta la Seguridad Social, el grupo que más o menos querían, que éramos un grupo más abundante, luego nos fuimos quedando menos y ya desde ahí a luchar, a trabajar, mucho trabajo tuvimos, muchísimo, muchos berrinches, muchos... porque claro, tú estabas pagando la Seguridad Social, mirabas que había trabajo y a nosotros no nos llegaba, entonces te daba mucha rabia. Y a fuerza de luchar, ir a un lado, al otro, pues conseguimos tener este trabajo ahora. Pois iso, cuando estábamos traballando para esa intermediaria, de repente foi cando a Xunta decidiu xuntar as redeiras todas. Por o menos ir por os portos e saber cuántas había, pa ter unha idea do que había. E viñeron aquí á cofradía, entonces chamaron así unhas poucas e foron, e logo un día xuntáronos a todas, o que quixo ir, claro. Eu tiña clarísimo que se me daban a oportunidade de poder asegurarme de tal, tiña clarísimo. Entonces fun a esa reunión e eu xa me apuntei naquel día. E apuntámonos, bueno, ese día apuntámonos 60, 50 e tantas ou 60 personas, pero asegurámonos 10. Porque en aquel momento no había eso de que el futuro de la Guardia era ser redeira, no. Entonces la Guardia estaba muy muerta. Y luego de repente empezaron a venir los de la Xunta a explicarnos la posibilidad de asegurarnos, de un trabajo digno, de cobrar bien, de ser nosotros las dueñas de nuestro trabajo y para adelante. En esa primera reunión a mí me dice mi cuñada: ¿por qué non ves a cofradía que hai unha reunión de redeira? Ah, yo no quiero saber de redeira, yo lo mío, mi tiempo acabó. Y fui la primera. Y explicaron allí lo que era la seguridad social. Tal, yo llegué a casa, uff, qué bien esto, a mí esto me interesa. E mi marido decía, non sei pa qué, non sei pa qué, pa qué tes a necesidad de traballar? Eu, pois porque non quero depender de ti. Yo decía, yo quiero tener mi independencia, tener mi trabajo, mi... Y yo ya tenía unos años también ya asegurada. Decía yo, yo tengo que, hay que, esto tiene que romper. Ahora estás con tu marido, luego no estás y ¿qué me queda a mí? Nada, non me queda nada. Entonces, para adelante. La primera, comisión gestora, voluntaria, comisión redera, voluntaria. Y para adelante con todo. Para adelante con todo. Fue un cambio en mi vida total. Ya tenía los niños mayorcitos también. Entonces fue un cambio en mi vida. Y para mí fue algo positivo, algo bueno, algo muy bueno. A ver, eu miraba de bo que iba a ser o noso futuro, o sea, por o menos íbamos nós a poder poñer os nosos precios, no que estuéramos a que nos dixeran isto vale tanto, de aí non te podes mover, non podes pedir unha subida, non podes... E nos buscar o traballo e traballar nós no que nos quixéramos, no que nos impuxeran. E fixémolo así. Nos ao principio dounos moito traballo porque traballábamos nas casas, cada unha na súa casa entonces fomos á Coruña a buscar traballo e véonos un camión con mil e pico de raeiras e tuvemos que vacialas nunha plaza e empezar con furgonetas a levalas cada unha pa súa casa. E logo, o telas feitas, volvelas a cargar. E entonces logo foi cando solicitamos a nave tamén. O sea, foi un cúmulo de cousas unha detrás da outra e saliunos moi ben. A ver, porque nosotros antes no teníamos ninguna relación con ningún armador ni con nada. Nosotros era directamente el efecto naval que venía y te traía lo que él quería y te pagaba, no le podías ni protestar porque aí había unha señora que si protestabas ya te decía, pues non te volvo a levar traballo, ou mucho peor. Entonces, claro, nosotros ya vimos la oportunidad de que nosotros no queríamos que nadie nos mandara. Nosotros queremos ser, somos autónomas, pues autónomas es lo que ya la palabra lo dice. Nosotros somos las dueñas de nuestro trabajo y vamos a organizarnos de la manera que sea mejor para nosotros. Y ahora en estos momentos, no es que aún los precios estén al nivel de lo que cobra un trabajador, pero bueno, tampoco no logramos mucho. No aún estar a esa altura, pero sí ya estamos cerquita, ya estamos cerca. Porque é moi barato. Ai, se falaran, se cobraran moito, ah, non, xa nos botaban fora, xa viñan os homes pa aquí. Pero como non, mira como dos redeiros non nos queren, do arraste iso, porque o cobran eles, os cobran ben, pero nós tamén podíamos faelo. Que hai mulleres que teñen moita forza, e nós tuvémola. No noso tempo que andábamos con todo a man. Ai, o mellor é... A ver, eu veño traballar e veño moi contenta a traballar, é moi espallado, moi... A mí gústame. A outras persoas o mellor faiselle monótono. A mí gústame moito. O peor é cando tes moita cantidad de traballo, que te agobias un pouco, que hai que dalo naquel día, e... Ahora, tendo traballo cunha fecha larga ou sin fecha, que o vas facendo, pa min é estupendo. Peor foron tempos moi malos que tuvemos nos que non había traballo, e era cando nos rompíamos a cabeza, pero ahora mismo temos bastante traballo, estamos ben. El tiempo libre. Pois, eu que sei, eu son moi caseira. A facer as cousas da casa que non me gustan nada. Prefería traballar noutra cousa. Por iso me gusta moito ir coas do artesanía, ir a todo diso, porque me gusta moito cara ao público, estar con xente. Eu o que máis me gustou foi traballar aquí na nave, porque estábamos con xente. E entonces a min encantábame. Na casa non me gustaba tanto porque estaba eu sola, claro, pero tiñas que facer o traballo de nai, de ama de casa e a traballar, pero había que adaptarse ás circunstancias. Pois que nos metan o coeficiente reductor o que nos corresponda a nós, pero eu considero que hasta os 67 anos é un pouco duro unha muller neste traballo, con os pesos que teñen estas redes, que botan, ao mellor armada unha volanta, igual bota 60 kilos, hai que movelas. Acabamos coas mans de artrosis, de artritis, de todo. Temos todas as enfermedades que se podan ter de huesos, témolas nós. Que nuestro problema ahora, el relevo generacional, que somos ya mayores, nos pilla todas ya con artrosis, con reumas, y que claro, en este año, supuestamente entre este año y el que viene se jubilan dos, por edad, ya están con los 65. Entonces ya nos vamos a quedar pocas, muy pocas. Se necesitan cursos, se necesita que vayan a los institutos y le cuenten a la gente, a los niños, a los jóvenes, que esto es un buen trabajo, no es un mal trabajo, porque tú eres tu jefa, tú eres tu dueña y no es un mal trabajo. Hai que viñeran mozas a aprender isto, que non o deixaran. Que houbera mozas que viñeran, que o primeiro faise un pouquiño, non poden ganar, quero dicir, un principio, porque teñen que aprender e teñen que coller soltura e iso, pero logo unha vez teñen soltura, pois é un traballo moi bo. E aparte que tes as túas horas libres, se tes que ir a un médico, podes salir, se estás mala, bueno, pois aquí estás de baixa, podes te poñer de baixa, e se tes incluso unha persona na casa ou enferma, hasta podes facer na casa, ou se no, pois atendela tamén. Ten o seu aquel que non é unha empresa, és autónoma e tes o teu tempo que te requieran.